Con Barro no Concello de Poio mergúllase na súa tradición mariñeira. Hoxe comezou a 25ª edición da Festa do Mar, unha cita que ten a Praza da Chousa como epicentro. Haberá exposicións, gastronomía, música e, sobre todo, cultura mariñeira. Que tal? Moi boa noite. A festa prolongarase ata o domingo. De seguido ampliamos esta información antes titulares. Os ocupantes dun vehículo danse a fuga despois de provocar un accidente na autovía do Salnés á altura de Sanxenxo. A Garda Civil investiga o suceso. Un incendio orixinado na cociña dunha vivenda en Abanqueiro obriga a actuar os bombeiros. Por fortuna non houbo que lamentar danos persoais, xa que nese momento non había ninguén na casa. O PP de Pontevedra acusa o goberno local de mala xestión do servizo de limpeza viaria e de recollida do lixo. Aseguran que Pontevedra está sucia e reclaman medidas. Visita institucional do presidente da Deputación da Coruña ao Concello de Outes. O presidente provincial e o alcalde asinaron o convenio de colaboración que permitirá mellorar o campo de fútbol do Conchido. A actuación achégase aos 300.000 euros. Estamos nas novas do día. Comezamos. A Garda Civil investiga un accidente que se rexistrou esta madrugada na autovía do Salnés, á altura do Concello de Sanxenxo. Segundo informan, dende o Concello pasadas as 6 da mañá, dous vehículos colidiron de xeito fronto-lateral despois de que un dos coches invadira o carril contrario. Tras o accidente, os ocupantes do turismo que provocou o coche abandonaron a pé o lugar sen agardar os efectivos de emerxencias. Non houbo que lamentar feridos. No accidente participaron efectivos da Policía Local e do Servizo de Emerxencias de Sanxenxo. Un incendio rexistrado a última hora da tarde de onte nunha vivenda unifamiliar ubicada na parroquia boirense de Abanqueiro obrigou os bombeiros do Parque Comarcal de Boiro a ter que actuar de emerxencia. O lume orixinábase na cociña por causas polo de agora descoñecidas. Nese momento non había ninguén na vivenda. A chegada dos bombeiros ao lugar, as lapas xa foran extinguidas polos veciños, axudados de mangueiras e cubos, polo que o seu traballo limitouse a refriar e ventilar todo o espazo. Os danos na cociña si foron importantes ao quedar totalmente calcinada. O resto das estancias da vivenda só resultaron afectadas polo fume. Ademais dos bombeiros, no operativo tamén participaron Garda Civil e Protección Civil de Boiro. O Día da Dorna e Santa Uxía serán finalmente os festivos locais en Ribeira para o vindeiro ano 2025. O pleno extraordinario celebrado este mediodía aprobou a emenda presentada polo Partido Popular para a elección destes 2 días. Saiu adiante cos 10 votos a favor do seu grupo e un do edil do PBBI, Fernando Abraldes, que rompeu a disciplina de voto do seu grupo. O resto das formacións con representación na corporación, BNG, PSOE e PBBI, ou ben votaron en contra ou abstivéronse, xa que pedían un só martes de entroido en lugar da patroa e outros a patroa en lugar da dorna. Foi o punto máis polémico dunha sesión extraordinaria na que se aprobou tamén a participación do Concello no pos adicional da Deputación da Coruña e a proposición da Alcaldía para adhesión á Asociación Comunidade Enerxética de Ribeira. O comezo do pleno tamén tomou posesión a nova edil do PP, Juana Brión, que se incorpora á corporación despois da renuncia de Rubén Lijo. O Partido Popular volve criticar a xestión da limpeza urbana e a recollida de lixo en Pontevedra. Rafa Domínguez insiste en que a cidade está sucia, tanto as parroquias como os barrios e mesmo o centro urbano. Algo que se dá todo o ano, pero que asegurou empeora durante o verán e a época de festas. Por iso reclamou ao goberno local que tome medidas e que saque adiante o novo contrato do servizo. Y en ese año 21 terminó una vez más el plazo de concesión de los servicios de recogida de basura y limpieza viaria que fueron contratados por el Concello. ¿Y quién los contrató? Los contrató el Partido Popular en el año 99.
¿Y qué ha pasado? Pues de que desde entonces el señor Lores no ha sido capaz de sacar un nuevo contrato de basura. Es una absoluta incompetencia y dejación de funciones por parte de Lores y de todo su equipo que en estos momentos no haya un nuevo contrato de basura. Lo anunciaron en numerosísimas ocasiones y cuando lo hicieron quedó desierto. Pontevedra en general está sucia y no se merece, los pontevedreses no se merecen que tengamos un gobierno que deje que Pontevedra esté sucia. Ante estas críticas do líder do PP, o alcalde recoñeceu que existe un déficit importante no servizo que non ten xustificación. Miguel Anxo Fernández Lores asegurou que o Executivo xa lle chamou a atención á empresa en varias ocasións e que agora recorrerán á dirección da compañía para recordarlle que teñen un contrato prorrogado ata o ano 2025 que teñen que cumprir. Así as cousas, o rexedor recoñeceu que o actual é insuficiente e recordou que o goberno local está a traballar no novo contrato despois de que o primeiro concurso quedara deserto. O presidente da Deputación da Coruña, Valentín González Formoso, realizou esta mañá unha visita institucional ao Concello de Outes. A finalidade da mesma non era outra que asinar co seu alcalde Manuel González o convenio de colaboración que posibilitará a execución das obras de instalación dun novo céspede artificial no campo de fútbol municipal do Conchido. O orzamento da actuación achégase aos 300.000 euros. O presidente da Deputación da Coruña, Valentín González Formoso, realizou esta mañá unha visita institucional ao Concello de Outes. Ás portas da Casa Consistorial agardaban os representantes dos distintos grupos municipais que integran a Corporación Municipal, co alcalde á cabeza, Manuel González, así como tamén as deputadas Sol Vázquez e Mar García. O motivo da visita non era outro que asinar co rexedor o convenio de colaboración que permitirá a ampliación e renovación do céspede artificial no campo de fútbol municipal do Conchido. O orzamento da actuación achégase aos 300.000 euros, dos que o organismo provincial aportará algo máis do 50%. Porque vimos a firmar un convenio para a renovación deste césped que están a empregar ao redor de 200 rapaces e rapazas de Outes e que xa lle tocaba o cambio, non? Despois de anos de uso e agora mesmo xa cun desgaste evidente, pois tocaba facer unha inversión que facemos conxuntamente co Concello e que vai a darlle unha nova vida e unha nova oportunidade aos rapaces e rapaces aficionados ao fútbol. E creemos que é unha obra moi importante e, como dicía, pois moi agardada. Vámola a tratar de acometer a final da temporada presente que comeza, que vai comezar agora, posto que non queremos interrumpir, digamos, a práctica do deporte federado, e eu agardo que podamos comezar sobre maio, xuño, esta actuación tan importante, non? O presidente provincial tivo tempo tamén de visitar a Casa de Cultura, onde se van a realizar obras financiadas a través do Plan Único, cun investimento de máis de 30.000 euros, que incluirán, ademais de accións de mantemento do exterior do edificio, a reforma do auditorio interior, para gañar en visibilidade e comodidade do público. O alcalde aproveitou tamén a visita do presidente da Deputación para trasladarlle tamén a solicitude de colaboración para poder executar o proxecto de humanización da Rúa da Vila. A Rúa da Vila é unha das principais arterias urbanas que temos no Concello, forma parte o primeiro tramo dunha estrada da Deputación e temos ao compromiso da Presidencia, o compromiso da Deputación para humanizar esa vía, non? Eu creo que tamén é unha actuación, Valentín, moi importante, estamos moi agradecidos que fora ben vista con vos ollos por parte da Deputación e agardamos que nos vindeiros meses se poida facer realidade e que, tamén nun espazo non moi tardío poidamos ter esa vía humanizada aquí na Serra de Outes. Facemos unha pausa para a publicidade, voltamos de contado. A Xunta de Galicia, a través de Augas de Galicia, vende concederlle unha subvención por un importe duns 45.000 euros ao Concello de Boiro para a mellora do bombeo da auga potable no lugar de Brazos. A actuación xa en período de licitación conta cun orzamento duns 81.000 euros, polo que a cantidade restante irá con cargo ás propias arcas municipais. As obras teñen como principal finalidade minimizar as perdas de auga que se producen na rede municipal, coa instalación dunhas bombas coa potencia necesaria para poder realizar adecuadamente o bombeo, dende a estación ata a depuradora de auga municipal.
Segundo informaron fontes municipais, a instalación da captación de brazos está xa obsoleta, con bombas en mal estado, con máis de 30 anos de antigüidade, polo que compre realizar con urxencia esta actuación. O sistema de impulsión carece tamén de variadores de frecuencia que permiten regular os volumes impulsados, o que producen un elevado consumo eléctrico e numerosas avarías. As empresas interesadas xa poden presentar as súas ofertas a través da plataforma de contratación do sector público. O prazo para facelo remata o vindeiro 9 de setembro. Combarro no Concello de Poio mergúllase na súa tradición mariñeira. Hoxe comezou a 25ª edición da Festa do Mar, unha cita que ten a Praza da Chousa como epicentro. A inauguración xa foi multitudinaria como adianto do que será cada xornada ata o domingo. Haberá exposicións, gastronomía, música e, sobre todo, cultura mariñeira. Combarro xa presume de tradición mariñeira. Hoxe comezou nesta parroquia de Poio unha nova edición da Festa do Mar. E, bueno, por parte do Concello, con moita ilusión, con ganas de dar inicio pois a esta nova edición da Festa do Mar e, sobre todo, o que pretendemos é que sexa participativa na organización só, decir, un ano máis, desde a chegada do noso goberno, nos quisimos abrir a festa e a súa organización a distintos colectivos para que estuveran, en este caso, dentro da organización, coas súas aportacións, e iso que pretendemos, que cada vez a Festa do Mar sexa con ese espírito mariñeiro que nos o que pretendíamos e que sexa o máximo participación posible. A Praza da Chousa foi o escenario da multitudinaria inauguración, unha afluencia de público que pola experiencia de anos anteriores se manterá ata o final da festa. No acto participaron numerosas autoridades que non perderon a oportunidade de resaltar a importancia desta cita. Unha festa que exalta todo o que ofrece pois a provincia, porque aquí levan xa 23 anos ofrecendo experiencias 100% Rías Baixas. É un escaparate turístico de primeira, porque nunha pequena vila pois se concentra todo o que son os nosos grandes atractivos. Unha beleza natural de primeira, riqueza gastronómica, produto de excelente calidade e unha riqueza cultural e patrimonial. Estou seguro que o esforzo que fai o Concello, que fan os organizadores, por poñer en valor todo o que significa o mar para Combarro, pero no conxunto para Galicia, pois ao final vai sorprender pois aos moitos visitantes que se van a chegar aquí sin ningún tipo de dúbida e que van a disfrutar pois da arquitectura de Combarro, do encanto de Combarro e de todas as maravillas que ten a nosa ría. Ademais do acto central de inauguración, outro dos momentos máis agardados foi a apertura das food trucks da campaña Galicia sabe amar da Xunta de Galicia. Formáronse longas ringleiras de persoas desexosas de catar os mellores produtos con selo galego. O que queremos é exposicións, cultura mariñeira, degustación, pero entendendo que temos máis de 20 estabelecementos de hostelería de gran calidade nesta parroquia de Combarro, o que entendemos é que o Concello non pode ser competencia desa hostelería. Logo, todas as persoas que se acheguen van a poder acercarse aos distintos estabelecementos e consumir produtos de calidade, produto galego e con todas as garantías. Outro dos epicentros da cita é a Carpa Museo, con varias exposicións sobre a cultura mariñeira e que repasan a importancia deste sector no desenvolvemento do Concello. Sempre hai ese dato que se di, non? Despois da Catedral de Santiago, Combarro é o lugar máis visitado de toda Galicia. Seguimos con eso, é dicir, que sucede? A festa xa se fai a finales de agosto para non estar nesa época máis forte e poder incrementar de alguna maneira esa baixada que puidera haber, pois incrementala con este evento. Nós o que pretendemos desde o Concello é que todos os meses do ano sexan importantes e esperemos eso, unha gran afluencia. Pero a festa non fixo máis que comezar. Entre o venres e o domingo celebraránse o encontro e regatas de embarcacións tradicionais organizado polo Club Mariño Arreiboa. Haberá tamén actuacións musicais e propostas pro público infantil. Destaca a gala da Festa do Mar o sábado, coas actuacións de Bombay, DJ Michi e Soraya Arnelas. 4 días de festa para render homenaxe á cultura mariñeira. Ribeira acollía esta mañá a presentación da andaina solidaria Aguiño contra o cancro, organizada pola Xunta Local da Asociación Española contra o Cancro. A cita será 8 de setembro ás 7 da tarde. Nela renderáselle unha emotiva homenaxe a José Fabraldes, veciña da localidade recentemente falecida despois de 3 décadas loitando contra a enfermidade. As inscricións na proba xa están abertas, podéndose realizar na propia sede da entidade, na Rúa Estatuto. Aquelas
persoas que así o desexen tamén o poderán facer o mesmo día da andaina momentos antes da saída. O custe será de 5 euros coa opción a maiores de poder comprar tamén a camiseta conmemorativa do evento, que se venderá tamén a 5 euros. Na organización da proba colaboran outras entidades, como é o caso da Asociación Francisco Lorenzo Mariño ou o Concello, de onde animaron a participar nese día da andaina. Fin de semana do máis futbolístico en Meis. O campo de fútbol do Zacande acollera dúas citas deportivas. O sábado 24 celebrarase un torneo de veteranos de fútbol 7, mentres que o 25 será o torneo de Alevíns Memorial Manuel Fernández. Pero os eventos continuarán máis aló desta fin de semana e o vindeiro día 8 celebrarase o torneo Concello de Meis, que enfrontará o Zacande co Club Deportivo Mosteiro. Recordamos a todos que Manuel Fernández foi o fundador do Zacande en esta última etapa, no ano 2000. Desgraciadamente falleceu antes de que o equipo empezara a andar, falleceu en setembro dese ano, e nós queremos honrar a súa memoria pois con un torneo de Alevíns a celebrar o día 25. Invitamos a todos a que participen, a que veñan, a que nos acompañen este día futbolístico que vamos a ter, máis ben este fin de semana. E nada, recordarvos eso, que o 24 e 25 estades todos convocados ao campo de Zacande a pasar un bo día deportivo. Cos deportes despedimos o informativo de hoxe. Quedan con toda a información do sector vitivinícola da man de orixe e calidade. Nos voltamos mañá con máis actualidade a partires das 9:30 da noite. Sexan felices.